creo que va implícito a Casa Grande de Xanceda un pouco o tema da responsabilidade social, tanto desde o punto de vista dos que compoñemos Casa Grande de Xanceda, todas as persoas temos un pouco unha filosofía común relacionada co gosto pola natureza, polo bienestar dos animais. Temos a política de contratación de calidade, no que os contratos que se fan en Casa Grande de Xanceda son de longa duración, é dicir, son indefinidos e son contratos de calidade, normalmente con xente da contorna. Sabemos que cada día quedan desertas en Galicia 30 aldeas, así que quixemos facer algo para que esta realidade cambiara. Este proxecto, que intenta fomentar o emprendemento entre a xuventude e axudar a aqueles que están emprendendo, chámase Cultiva Mazás, ti podes ser o Steve Jobs do rural. E o que quere precisamente é iso, é buscar, encontrar e inspirar a eses Steve Jobs do rural que sabemos que hai. Para nós o principal son os animais. Queremos garantirlles o maior benestar animal posible, garantimoslle a maior liberdade. Por exemplo, nosas vaquiñas están o máximo tempo posible fora, están pacendo libres, comendo o maior pasto verde, en lugar de estar nos establos. En Casa Grande de Xanceda temos un programa de educación en tenencia responsable de animais. Ademais, tamén puxemos no pack dos nosos yogures distintos animais que buscaban fogar. Non só para buscarlles familia, senón tamén para levar a mensaxe das adopcións a todos os fogares que compraban os nosos yogures. Ahora este ano rebautizamos o proxecto en honor a Maribú, porque Maribú era unha cadela que estaba abandonada nunha estrada preto da nosa granxa e agora forma parte da nosa familia e agora é profe. Agora vai a esas charlas con nenos para axudarlles a ver que as segundas oportunidades son posibles e que nunca abandonen e que sempre teñen unha tenencia responsable dos seus animais.